Saudos, que tal? Como están? Mañá celebrase o Pleno Extraordinario de Aprobación de Orzamentos, unha sesión sen sorpresas. Tras o sido benega e a abstención do PSOE, hoxe coñecíamos o sentido do voto do PP. Como era previsible, os populares votarán en contra dos presupostos. Oxe Agustín Hernández explicou os motivos do seu rexeitamento ás contas. Tras coñecer estes días o apoio do BNG aos orzamentos e a abstención do PSOE, só quedaba saber que faría o PP no pleno de mañá, unha incógnita que resolvía hoxe mesmo o voceiro popular. Agustín Hernández confirmaba o voto en contra do seu grupo ás contas ao entender que son unha decepción para a cidade. Retraso, polo tanto, ocultación de información, pero imos ao grao, imos ao documento, imos aos orzamentos. Para nós estas contas para o 2017 pois significan unha gran decepción para a cidade foron decepcionantes no seu proceso de elaboración e de participación, son decepcionantes na propia asignación de recursos e de prioridades e tamén aventuramos que serán decepcionantes no seu grau de execución se si nos atenemos ao grau de execución que tiñan as contas de 2016 ao día 30 de setembro, que volvo a repetir é o único dato que podemos analizar a data de hoxe. Hernández falou dun proceso de negociación opaco que rematará dixo cun fraude político e un paripé de socialistas e nacionalistas. E o Partido Socialista ten un problema que está afectando, volvo a repetir, a cidade, pero non somente os militantes do Partido Socialista. Unha auténtica estafa, un timo a cidade. E o Vénega fixo ao longo do derra, dos derradeiros meses, na miña opinión, un verdadeiro eh, paripé ao xeto de visibilizar una teórica negociación compleja. El calfo y el resultado de esa negociación es que resulta, resulta cuando menos sorprendente, a inclusión de propuestas de acuerdos aprobados por la propia corporación. O voceiro popular criticou que os orzamentos que se van a aprobar mañá terán menos investimento en sectores produtivos e en acción social. Agustín Hernández lamenta ademais que haxa un aumento da débeda e do gasto en propaganda e en subvencións nominativas. Mentre os nacionalistas sumáronse as críticas do PP pola xestión da Casa da Xuventude, o voceiro do Beregar Rubencela propón que Matadoiro Compostela se inclúa na rede de centros socioculturais e xixe o goberno o arranxo do imoble e máis transparencia na súa xestión. O Venega coincide co Pepe en que a xestión da Casa da Xuventude está a facerse de xeito oscurantista. É por iso que o voceiro nacionalista pide o goberno que inclua o edificio na rede de centros socioculturais. Rubén Cela tamén considera o xente que unha vez que se decidiu non derrubar Matadoiro Compostela sea decente, tanto por dentro como por fora. Non respetamos que o grupo de goberno non queira tirar o edificio. Ora, se si non se tira, hai que arranxalo eu creo que eso non é aprazable, non? E se para o goberno municipal de Santiago o non tirar ese edificio e facer un modelo de xestión novidoso e non sei que máis é unha prioridade política, oiga, que se concrete. Porque eu levo todos estes meses falando dos orzamentos para o ano 2017 e non houbo ninguén do grupo de goberno que me dixera que tiñan o máis mínimo interés en incluir unha partida específica para arranxar esas instalacións que vos podo asegurar que lle fan moita falta. Rubén Cela falaba da Casa da Xuventude nunha rolda de prensa na que pediu o goberno que cumpra co compromiso adquirido co Benegano Acordo de Orzamentos con respecto ao traslado da Escola Municipal de Música. Segundo asegura o voceiro nacionalista, onte no pleno o concelleiro de Educación Manuel Dios puxo unha e mil excusas ante os pais do Colexo Apóstol Santiago que acudiron á sesión plenaria a escoitar as explicacións do goberno. Viamos esas nais do Colexio Apóstolo Santiago intervindo no pleno ordinario celebrado onte. Na sesión aprobouse unha iniciativa do BNG para instar a AENA a darlle solución a bella terminal de Lavacolla. As instalacións de case 20.000 metros cadrados están abandonadas dende 2011. A Corporación Municipal aprobou por unanimidade no pleno de onte correspondente ao mes de febreiro unha moción presentada polo BNG para instar ao Ministerio de Fomento e a AENA a converter a bella terminal de Lavacolla nun espazo de uso público. É un edificio que ten unhas características pois, moi singulares e que ten uns espazos pois, que non son precisamente eh, menores. Estamos a falando de máis de 18.000 metros cuadrados eh, útis e un aparcadoiro a maiores con máis de 1.800 eh, prazas disponibles ao fronte da mesma terminal, unha planta inferior pois, en grande medida diáfana e unha parte superior pois, xa estructurada pois, para calquer tipo de, de laboura de tipo administrativa. Ademais, na sesión tamén se lle deu luz verde á proposta socialista relacionada co proxecto de execución da variante de Aradas que inclué a realización de traballos de saneamento e abastecemento na zona. Na licitación publicada non se encadiu a execución da rede de abastecemento de auga que sí que, xa, que está grafiada no, no proxecto original, pero que non se orzamentou. Polo tanto, non se inclúe lóxicamente na licitación. A obra é moi reclamada pola veciñanza e tamén por anteriores gobernos progresistas que vai supoñer, polos cálculos e fixemos un custe máximo duns 280.000 euros, aproximadamente o 4,4% do total, nos entendemos que melloraría moito o servizo de abastecemento momento Por outra banda, quedou aprobada por unanimidade a adhesión de Santiago á Asociación de Concellos para a promoción do desenvolvemento turístico do Camiño Inglés. Tamén saiu adiante unha moción do PP relativa á adopción de medidas para evitar perigos derivados do abandono de vivendas. O caso máis visible estes días é o acontecido na Rúa dos Rolands, na zona de Volta do Castro. Pois precisamente hoxe o xeo concelleiro Xanduro confirmaba que o derrubo das vivendas da Rúa dos Rolans será efectivo nos vindeiros días. O Edil de Convivencia tamén adiantou as medidas que se porán en marcha para mellorar a seguridade nos pasos de peóns. Farase un proxecto piloto que inclúa aumento da sinaléctica e unha mellora na iluminación. Nas vindeiras semanas rematarán os problemas de higiene e seguridade na Rúa dos Rolans e que hoxe confirmaba o Concelleiro de Convivencia que xa está asinado o expediente de derrubo das vivendas situadas nos números 4, 6 e 8 desta zona de Voltado Castro. Porque agora mesmo está eh, digamos toda, todo o expediente administrativo eh, realizado Pedíronse ofertas a distintas empresas para facer a execución subsidiaria do derribo. No momento que cheguen as ofertas, deciderase a, a máis a, a caída, asinarse contrato e procederemos a efectuar o derrubo. mentres tanto, xa se tapearon todas e bueno, creemos que está en vías de solución definitivo despois de máis dunha década de problemas ese, ese tema. Xanduro tamén explicou as medidas que vai poñer en marcha o Concello para mellorar a seguridade nos pasos de peóns tras registrarse varios atropelos en poucos meses. Onte o Pleno aprobaba unha proposición do PP sobre este asunto que se vai materializar cun proxecto piloto que incluirá máis sinais e máis iluminación. Entón estas medidas eh, son reforzos sinaléticos tanto no chan como, como en vertical e para os automóviles, os automóviles eh, empregamos unha pintura durante os eh, nos 25 metros anteriores ao paso de cebra que é unha pintura que se aplica en, dous, dúas capas con unha capa de area entre as dúas capas facendo unha especie de sándwich que aumenta moitísimo a rugosidade, cambia o ruido do paso da roda e adire moito máis que unha estrada normal, co cal eh no caso de ter que facer unha freada de emerxencia, reduce o espazo de de freada, pero ademais eh alerta ao condutor ou condutora de que está chegando a un paso de peóns. Iso a a súa vez reforzarase con con iluminación directa sensorizada sobre o paso de peóns. Xan Duró tamén pediu a máxima seguridade xurídica para o proxecto da depuradora do Souto e que veñen de aparecer dous petroglifos na zona onde está prevista a construcción da nova edar. Xanduro falaba destes temas tra la rolda de prensa da Xunta de Goberno. Na reunión semanal do Executivo aprobouse o arranxo de emerxencia da Marquesiña de Xoan 23, que quedou moi danada no último temporal. Ademais, a Xunta de Goberno deu por pechado o contrato para a rehabilitación do Palacete da Finca do Espiño. Agora haberá que abrir un novo concurso. O último temporal que afectou a Santiago deixou patente os problemas estruturais que sofre a marquesiña de Xoan 23. Oxe, a Xunta de Goberno aprobaba unha actuación de emerxencia na Dársena cun orzamento superior aos 45.000 euros. Eh, aparte de cambiar os cristais deteriorados, selamos os vidros, eh, cambiamos toda a tornillería por unha tornillería de, de maior calidade en aceiro inoxidable, eh, selamos con, con, con silicona estrutural toda a parte superior, e con silicona eh, tipo polímero toda a parte inferior eh, e, e, a, e a revisión eh, digamos, a parte da revisión que xa fixeron os bombeiros eh, nos días do, do temporal unha revisión máis a fondo porque se, por se asoma algún outro defecto estrutural que non se que non se detectara a marquesina son, son bastantes metros de marquesina non é un orzamento disparatado para todo o que hai que obrar ali Na reunión semanal do Executivo acordouse resolver o contrato para as obras de rehabilitación do Palacete da Finca do Espiño ante a imposibilidade de executar os traballos. Tamén se aprobou unha contía de 28.000 euros para indemnizar o contratista. En canto a actuación, xa se está redactando un novo proxecto. Se hai orzamentado a, a, a rehabilitación do mesmo, por un importe de un millón e pico de euros, pois que se irá desenvolvendo en función do, do, da redacción do, do proxecto, e eh, que fundamentalmente o que nos interesa é a parte de rehabilitado e eh, que seña un espazo con uso. E nese uso pues, é donde están traballando na, na Consellería de Urbanismo. Ademais aprobouse un requerimento ao Ministerio de Fomento para que arranxe as fochancas da Nacional 550 entre Santiago e Sigueiro e do periférico SC20. Por último, a Xunta de Goberno aprobou os prazos de admisión e matrícula para as escolas infantis municipais de Conxo-Fontiñas e Salgueiriños-Meixón Frío. O 1 de marzo obrese o prazo de renovación de praza e o 15 poderán presentarse as de novo ingreso. As Promesas da Música Galega e do Estado reuniránse no Paranifo da Universidade a partir do día 21 e ata finais de marzo, e que terá lugar a primeira edición do ciclo de concertos novos talentos musicais que traen un total de nove recitais a cargo de 32 músicos. A partir do 21 de febreiro e ata a finais de marzo para a Ninfo da Universidade será o escenario do ciclo de concertos Novos Talentos Musicais. O evento está coorganizado con Compostela Sound e serán un total de nove recitais a cargo de 32 instrumentistas, todos eles novas promesas da música. Proceden de toda Galicia, a excepción de cinco que veñen de outras partes de España. A directora artística do ciclo, Inna Vixne, explicaba que se presentaron 63 solicitudes para participar. La selección se hizo mediante una, una audición y ha sido muy complicado de, de seleccionar a los, a los participantes porque el nivel ha sido, ha sido muy alto. Este ciclo venga a sustituir o de nuevos intérpretes de la Asociación Galega de Lírica, por lo que comienza una nueva etapa con un nombre distinto pero con la misma vocación. Tanto de promocionar, de facilitar una plataforma para que nuevos, en algunos casos novísimos intérpretes eh, musicais poidan ter un lugar, un espazo e un programa donde digamos, dar a coñecer o seu talento. O ciclo estrearase ca actuación da acordeonista Beatriz Leonardo, o saxofonista Adrián Pais e a pianista Estefanía Cereijo e pechar a ca actuación do percusionista Álvaro Jurado a cantante Marina del Carmen e o pianista Rodrigo Portela. A Igrexa da Universidade acolle dende onte unha nova exposición. Baixo nove de tecido en cru, a mostra recolle máis de 30 pezas textiles realizadas polos alumnos dos estudos superiores de deseño textil e moda de Galicia. A exposición estará en Santiago ata o 31 de marzo. Máis de 30 pezas textiles realizadas polo alumnado dos estudos superiores de deseño textil e moda de Galicia atopanse expostas dende onte na Igrexa da Universidade para reflexionar sobre os principios constructivos do deseño. A partir do uso do tecido cru, as pezas presentes na mostra xorden como exercicio de comprensión do vestido. Tratas así de amosar e facer flexibles os fundamentos do deseño, pero tamén o proceso de comprensión do vestido como un obxecto poético puro. Con el advírtese a lógica de oposición entre simetría e irregularidade, estabilidade e desequilibrio, estatismo fronte a mutabilidade tamén as calidades do tecido. Poderemos ver a mostra ata o vindeiro 31 de marzo cun horario de visitas de luns a venres de 5 da tarde a 8 e media de cara a fin de semana, imos con o habitual repaso a xenda cultural de Santiago.

Maña a sábado a chegarase unha borrasca polo Atlántico que traerá consigo un aumento da inestabilidade atmosférica. Deste xeito teremos chuvias pola maña e a tarde, cara noite irán remitindo. As temperaturas van descender lixeiramente e os ventos soprarán frouxos do noroeste. O domingo recuperarase progresivamente a influencia anticiclónica. Así esperanse ceos máis anubrados canto máis o norte e despexados no resto da comunidade. Haberá ademais posibilidade de nebos matinais no interior. As temperaturas non van cambiar e os ventos serán moderados do nordés. O lunes agarda ce... O luns agárdanse ceos despexados, aínda que se registrará algunha nube no extremo norte. No interior haberá bancos de neboas matinais. As temperaturas mínimas van descender lixeiramente e as máximas subirán. Os ventos soprarán do nordés moderados na costa e máis frouxos no interior. Maña sábado en Compostela teremos chubascos dende as primeiras horas. As temperaturas máximas descenderán a 14 graus e as mínimas subirán a 8. O domingo os ceos permanecerán anubrados pola maña e xa de tarde estarán despexados. As temperaturas máximas ascenderán a 15 graus e as mínimas baixarán a 6. O vento soprará moderado do nordés. O lunes teremos un tempo seco e soleado durante toda a xornada. As temperaturas máximas subirán ata os 16 graus e as mínimas baixarán ata os 5. O vento soprará feble do oeste. Ata aquí o noso repaso ás noticias da xornada. Agora toca preguntoiro con Silvia Castiñeiras. Oxe recibimos a segundo Pérez de Anda Catedral de Santiago. Nos volvemos o lunes. Que pasen unha feliz xornada.